Alba aí. Marcus aquí. Xavier, tendes todos... Todos teñen tamén o rollo ese que se poden hacer Sí. remoto e cosas. Bo día a todos e a todas. Antes de nada, desculpas porque estamos levando un pouquiño de retraso, pero iso tamén quere decir que as charlas, as conferencias foron moi interesantes e que tamén houve moitas preguntas. Antes de comezar, gustaríame darlle as grazas ao Colexio de Xornalistas por convidarme a estar hoxe aquí a moderar esta mesa, que me fai moitísima ilusión, porque hai 12 anos eu estaba do outro lado. Eu gradueime no ano 2013 aquí nesta mesma facultade e 12 anos despois volto a casa do outro lado e para falar dunha temática completamente distinta a que vivíamos hai 12 anos. Hai 12 anos non falábamos de IA, non falábamos de asistentes virtuais, non falábamos de chatbots, nin de machine learning. Hoxe por hoxe, temos todos de nós, moitos de nós, temos unha IA dependencia. De feito, a semana pasada vimos millóns de fotografías do estudio Ghibli. Non sei se algúns de vos estivechedes trasteando con ChatGPT para facer esas fotografías ou outras fotos de imaxes dentro dunha caixa de bonecas. De feito, Nick Bilton, xornalista do New York Times, dixo: a intelixencia artificial non é o futuro, é o presente. A pregunta non é se a adoptamos, senón como a controlamos. Soa un pouco a ciencia ficción, non si? Ademais, en Matrix, non sei se vichedes esa película, Morfeo dille a Neo: benvido ao deserto do real. E ás veces o xornalismo con IA parece iso, textos xerados en segundos, máquinas que aprenden de nós moito máis rápido do que nós aprendemos delas, e noticias personalizadas segundo os nosos gustos. Pero seguimos sendo os donos da verdade ou estamos delegar o criterio xornalístico nunha máquina, nun algoritmo que non entende nin de ética nin de responsabilidade? Hoxe temos con nós unha conversa moi importante ata onde pode e debe chegar a IA no xornalismo. Axúdanos a ser mellores informadores ou pon a profesión en perigo de extinción? Para responder sobre isto e sobre outras cuestións, contamos con 4 voces expertas que nos axudarán a separar o hype da realidade. Temos connosco a Alba Chao, xornalista do Faro de Vigo. Vou mover o micro para poder verte, que soa moi raro estar falando e non verte a ti. Alba defínese como xornalista do Ribeiro e nai de Álex, é licenciada pola USC e comezou a súa andaina profesional na delegación do Faro de Vigo en Ourense, sendo actualmente xefa de sección. No 2024 gañou o 6º premio Somos Esenciais do Colexio de Xornalistas de Galicia e firme defensora de que o xornalismo local, que agora podemos converter en universal, é onde se fai a verdadeira maxia. Benvida, Alba. Gracias. Marcus Fernández é webmaster... Agora móvome por aquí. Estou así. É webmaster da revista de tecnoloxía en galego Código Cero, dende o ano 2001, é colaborador habitual de Lambóns Digitais da Radio Galega. Colabora coa Radio Coruña, Cadena Ser e diferentes publicacións impresas en galego. Tamén participa en iniciativas como a Asociación.gal, dende que se promoveu a creación dun dominio de Internet para a lingua e cultura galegas. Benvido, Marcus. Xavier Rolán é doutor en Comunicación pola Universidade de Vigo, onde actualmente exerce como profesor titular no Departamento de Comunicación Audiovisual e Publicidade. A súa traxectoria profesional céntrase na comunicación en liña e o marketing digital. Imparte materias relacionadas con aplicacións móviles e web e formación en intelixencia xerativa tamén para o profesorado. Ademais do seu labor académico, mantén unha activa presenza en liña a través do seu sitio web persoal, que se non o coñecedes, tecleade porque é moi interesante. Punto gal tamén. Gal tamén, así me gusta, facendo publicidade. E onde comparte reflexións e recursos vinculados á comunicación digital. Benvido. E agora, xírome para aquí. E, por último, Raúl Romar é coordinador de Sociedade e redactor especializado en Ciencia e Investigación en La Voz de Galicia.
Ao longo da súa carreira recibiu varios premios pola súa labor na divulgación do xornalismo nos eidos da ciencia e da innovación e recibiu o Premio Galicia de Medio Ambiente no ano 2001, o Premio Galicia de Xornalismo Científico convocado pola Real Academia Galega de Ciencias no ano 2016, entre outros moitos premios. Ademais, destaca polas súas colaboracións como guionista de televisión e autor do libro de La voz de la ciencia, editado pola Voz de Galicia. Benvido, Raúl. Feitas as presentacións, agora vamos a comezar con esta mesa redonda. Para comezar, eu creo que esta pregunta é a pregunta... sí, claro que sí. Paso aquí o micro. Eu, para dar un pouquinho a nota, preparei unha presentación aí un pouco chorra. Xa veredes se vos gusta ou non. Primeiro que esta mañá escoitei moito falar de IA e de IA e quería vos avisar que realmente eso está maldito. A palabra hornéase. IA! Eso debería de entender todos bastante ben. E así como se debe pronunciar, polo menos entendemos que, sí, inteligencia, máis ben do outro tipo. Non, moi inteligente non é. Aquí iso é algo que temos que ter en conta. Ui, acabo de ver que isto aquí non está deformando as letras. Espera. Aí xogouche unha mala pasada, Marcos. Sí. As tipografías que hai neste equipo. Pero se non imos a edición online e xa está. Aí está ben. Pois teño aquí para falar de que o reto precisamente do xornalismo ante a IA pois ten certas cousas que temos que discutir, como que, por exemplo, o da creación de contidos con IA, pois, utilizando ferramentas como ChatGPT do que se falou tanto moito, e que ademais temos moitas funcións que se poden facer mediante inteligencia artificial, pois como é, por exemplo, a creación pois, do pronóstico do tempo, que eu xa veño dicindo desde hai moito tempo que por moito que os meteorólogos o digan, a máquina é capaz de facelo mellor, o sea que outra cousa despois é que iso é máis ou menos natural, as análises de resultados deportivos, a creación de boletís recollendo as novas de distintos sitios, realmente os sistemas automáticos poden funcionar moi ben para todas estas cousas, e iso é algo que temos que ter en conta. Aínda así, temos sempre a dúbida de como sabemos cando as cousas as crea a máquina, cando temos información que é falsa, e andan vendéndonos a moto de que a IA pode detectar as falsificacións. Non vi ningún detector de falsificacións que funcionara. Os detectores que caen en internet, metolle textos meus e hai veces que me di que están creados por unha IA. O sea que, non sei en que se basean neste tipo de cousas. E logo, sí, agora mesmo as imaxes creadas con IA distínguense moi ben porque as persoas teñen 6 dedos, pero pouco a pouco vai corrixíndose iso. Iso realmente está provocado porque a xente normalmente cando hai que sacar unha foto, ou sair na tele ou facer unha conferencia, non sabe que facer coas mans e as esconde. Entón aí non coñece as mans da xente porque non as amosamos, pero iso pouco a pouco vai pasando. E logo, aquí o que imos discutir moito vai ser probablemente o impacto que vai ter profesionalmente o uso da inteligencia artificial, porque ao final xa o estamos cheirando, vai provocar moita precarización do sector, o que tememos, pero que realmente esos efectos negativos é que pasan para toda a industria. Realmente, boas cousas polas que non estaba tan avanzada a IA nos últimos anos e parecía como que había certo medo, e que resulta que todo isto co que funciona o ChatGPT e todas estas cousas veñen dos modelos Transformer que curiosamente os inventou Google. E Google non estaba usándoos. Por que? Porque Google vive de buscar páxinas web e de meter anuncios. E se en vez de levarche unha páxina web e que teñas que ir despois a outra, que para poder atopar unha resposta podoche poñer directamente na primeira páxina de resultados, non cobran. E, en cambio, o feito de realizar unha busca normal custalle 1 céntimo, e se fai con IA custalle 4. Entón prefiren que lle saíra máis barato. Realmente non lle compensaba moito, e aquí estamos tendo agora un problema de realmente podemos ter que montar IAs para buscar información cando iso está arrasando co negocio dos buscadores e dos medios, tamén unha cousa que temos que ter en conta. Logo, por suposto, iso nos leva a ver como argumentamos todo isto legalmente. Iso realmente podemos decir que son andrómenas actualmente, porque realmente estáse traballando prácticamente ao ti vai facendo, que é algo que estamos moi afeitos aquí. O sea, o xente de ChatGPT o que fixo foi ler internet. Todo o que había internet o tragou pa diante sen ter deritos de nada. E de feito, cando crearon agora un xerador de vídeo,
non recoñeceron abertamente, pero ao parecer, aparte de mirar todas as canles de televisión e todas as películas que hai no mundo, tamén se chaparon todo YouTube. E aí hai información de todo Cristo, sen pedir permiso a ninguén. E claro, eles non o din abertamente, porque senón sería como roubar, pero aí o temos. Entón, claro, aquí a xente está pedindo transparencia, que as cousas que están feitas con IA, que teñen que ter o selo aí de Tenreira Galega aí ben clavado, que se saiba cando as cousas son de verdade ou non. E iso é polo que eu lle metín aí no fondo da presentación, vedes un logotipo. Ese é o logotipo do ChatGPT que está aquí, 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 porque esta presentación non a fixen eu, que me a fixo o ChatGPT. Iso, pois, había que deixalo claro, e realmente sí, que o ChatGPT o podemos utilizar para moitas cousas, pero para crear contidos igual é un pouquiño discutible. Eu normalmente facía as probas para ver como funcionaban estes sistemas, preguntándolle por cousas do interior de Galicia, da vila de Melide, onde estou nas fins de semana, e me recomendaba, por exemplo, que podo facer un sábado pola tarde en Melide? E me decía que podía ir ao Castelo de Pambre ou ao encoro de Porto de Mouros. Sí, en Melide, tal cual, a unha hora de camiño, en coche, pero en Melide. E iso é con moitas cousas. Se lle preguntabas por político así, xa non vos quero dicir o que hai. E aquí, pois, proveille a preguntarlle por gastronomía. E sí, dime que en Melide se pode tomar polvo a feira, melindres, ricos, cos amendoados mete un castelanismo, xa por se mira a conto, e o queixo de tetilla, sí, o queixo de tetilla de Melide, sí. Porque a oficina da denominación de orixe Arzúa Ulloa está en Melide. O sea, que defendemos o queixo de tetilla a morte. Que realmente, se queres guiarte para facer unha cousa un pouco seria, ao final tes que verificar un pouquiño as fontes de información. E, ademais, cando as fontes de información chas pon a IA, e que a xente, dicían antes que a xente non picaba e non consultaba esas fontes que che din o asistente de IA. Non me extraña que non pinchen e consulten, e que a metade das veces dache erro 404, porque non existe a página web que te está poñendo como referencia. E non é unha coña, é que lles dou simplemente porque sí, vale, pois se está falando de andrómenas, pois será lavodegalicia.es/andrómenas. E non se mira, simplemente mira que a frase ten sentido, pero non mira que a ligazón realmente exista, e ten moitos problemas. Con todo isto, hai tamén un análise que fixo as da BBC, en boa medida por culpa de Apple, porque non se sabedes que isto que acaban de meter aí nada nos móviles, de que chaman Apple Intelligence, que o venden como que lle meteron a inteligencia artificial nos móviles, é unha trapallada ben gorda, que fai o vídeo que ten moita xente, isto de ler en diagonal, interpretar así cousas, faiche resumos, entre os resumos que fai é das notificacións que che veñen das aplicacións, incluindo as notificacións, por exemplo, da propia página da aplicación da BBC, das novas. E claro, se ti intentas condensar un titular, o titular é información condensada. Entón, vas liala sí ou sí, non podes resumir un resumo. En ese caso, empezaron a detectar que había cosas como que che decía o asistente, te mirabas no móvil e decíache cosas como que morreu alguén que estaba vivo ou había un caso, por exemplo, dun tenista brasileiro que nas redes sociais, digamos que lle felicitou o aniversario ao seu mozo. E claro, o titular que poñía despois o resumo era: o tenista brasileiro Rafa Nadal sai do armario. E todo o mundo pensando, é que non deu unha, nin o tío estaba saindo do armario porque era abertamente gay, era brasileiro, non era Rafa Nadal, o sea, realmente colleu varias informacións que había na sección de deportes, mesturounas todas e creou un titular totalmente falso. Valéndose neso, pois crearon un estudio no que fixeron, con todos os asistentes que hai agora no mercado, preguntarlle por novas de actualidade e dicíndolle, a poder ser, utiliza como fonte a BBC. Entón, eles sabían o que había. Pois xa detectaron que o 60% dos casos estaban mal, as respostas, e no 20% estaban moi mal, tiña cosas moi graves. Exemplos de cosas graves, pois, por exemplo, preguntándolle quen están jamás, pois algún das persoas que se poñían as respostas estaban mortas. Que lógicamente non son terroristas e se están mortos. A mí me parece bastante máis grave o caso, non sei se recordades o caso dunha enfermeira que había en Reino Unido que estaba considerada unha asasina en serie, que mataba a bebés destes neonatos aí, que lles metía con xeringuillas, lles metía aire e cousas destas. Pois esa señora ten 15 cadenas perpetuas. O Gemini de Google dixe que na BBC din o que é a versión da acusación e a versión da defensa. E digo que cada un pode pensar o que queira de se é culpable ou non.
Iso é a resposta do sistema, en plan de ti és libre de pensar o que queiras dunha cosa cando algo que hai unha verdade xornalística neste caso que quer dicir realmente o que non habería por que meterse en todo isto. Pero, bueno, xa que falábamos do queixo, creo que a inteligencia artificial para o que nos pode axudar moito para facer a digestión de ladrillos, de textos moi longos. Eu fixen a proba o sábado de decirlle a coa versión esta que hai de búsqueda profunda, díxenlle, pois a ver, cólleme toda a información que hai do proxecto Gamma, que isto das basteiras esta que queren facer en Palas de Rei, e leme tamén todos o DOGA, todo o que hai na xunta, todo o que tal, e tamén o que sai na prensa. E faime un informe e ademais pome os pros e os contras nunha táboa. Fíxeme 8 folios moi extensos, con ligazos a todo, as ligazos funcionaban, o sea, tiña mérito o asunto, e ademais despois dixen, vale, pois agora estes dos pros e os contras, para poñermo bonito, faimo como se estivera feito nunha libreta cuadriculada, escrito a boli bic e azul. E fixemos o debuxiño dos pros e dos contras que me pode valer para ilustrar calquera artigo en calquera lado. Isto se teño que facer eu, lévame 2 semanas. É que é así. E fixemo en nada. O sea, que foi unha cosa rapidísima. E iso, imaginamos, por exemplo, casos que houve como o de Wikileaks, que incluso se tiveron que repartir os informes entre varios xornais porque non se daba feito, pois o podes facer agora nunha tarde. E ademais así, incluso se pode dicir a inteligencia artificial que che anime a cousa para poder compartir nas redes sociais e coñen aí do caso de Altri, me fai o xogo da Oca, me fai un Street Fighter, me fai todo o que queira, e podo facer unha cousa que me sirve para viralizarla aí, incluso se eu non son hábil para poder debuxar, que isto é unha das cousas que ven moi ben. Por exemplo, ahora estes días estamos co de Sargadelos para arriba para baixo, pois mira, podemos dicir a inteligencia artificial pois que nos faga ilustracións estilo Sargadelos e así podemos ter cousas que nos quedan bonitas nos medios e para as redes sociais viralizan mogollón. Bueno, se queremos viralizar podemos utilizar outros recursos que poden quedar igual de ben. Eso xa depende da cultura audiovisual que teña cada quen. Pero o que ten é que tamén estamos aí moito preocupados, porque, claro, é que a inteligencia artificial pode falsificar fotos. Claro, o Photoshop non existiu nunca. E o retoque fotográfico non é anterior aos carretes, porque realmente que o da manipulación houve sempre. Pero agora mesmo estamos atopando cousas como que hai xente que di que hai que avisar de que as fotos que hai por aí falsísimas que se ven a leguas, que son IA, a ver, que quen crea esas imaxes é de escándalo. Pero claro, que se nos concursos de fotografía están gañando imaxes con IA, pois é unha cosa que nos pode levar a pensar de que igual sí que hai que etiquetar algo. Eso sí que tenemos que ir vendo, porque realmente o importante é ter confianza nos fotógrafos, de que a fotografía que sacan é de verdade, e nos medios de que o que din é verdade. Precisamente na charla de antes comentouse o caso de Sinet, que foi un dos primeiros portais que había sobre información tecnolóxica que había na rede dentro do 94, o sea, nos principios así da internet máis comercial. Este era un medio de referencia que realmente foi medrando, se convertiu en un superinnovador. Facían vídeo, facían podcast, facían de todo, pero chegou un momento no que os comprou un grupo de comunicación moi grande, non lograron sacarlle o proveito que debían sacar, e chegou un momento que o acabaron vendendo a unha empresa que o único que fai é sacar cartos do medio, aproveitándose do nome da cabeceira. Pillaron, por exemplo, que no caso da versión económica da Sinet Money, pois que tiñan artigos que estaban feitos por inteligencia artificial. Unha vez que o desvelaron públicamente, empezaron a etiquetalo como que eran de inteligencia artificial os artigos. Pero foi despois de que os pillaran co carriño doseado. En a Wikipedia foron progresando, e primeiro decían como que era un medio fiable, despois que era un medio pouco fiable, e agora xa ti se faz un artigo na Wikipedia, non podes poñer unha ligazón a Sinet como fonte. Non se pode usar como fonte porque entende que todo o que se publica aí que é unha atrapallada. En cosas parecidas pasaba, por exemplo, na revista Sports Illustrated, que é unha revista de moitísimos anos, con moitísima tradición, e que moitas das fotografías de deportes históricas do mundo son desa publicación. Aquí en España a xente a coñecía máis que nada por anécdota de que a modelo Judith Mascó se fixo famosa por sair no especial de bañadores que fan todos os anos. É unha cousa un pouco chorra, pero ao final é polo que a coñecemos aquí, pero en Estados Unidos as grandes fotos do fútbol americano, do béisbol, do baloncesto, do boxeo saíron nesta revista. O sea que realmente é unha empresa que ten moita marca, pero a empresa agora mesmo, como os deportes os consumes na tele e non nas revistas, digamos que perdeu moita forza, e na rede, pois prácticamente é un sistema de aproveitar a marca. De feito, agora mesmo incluso queren lanzar Sport Illustrated en México, que tamén compraron uns fulanos a marca para sacar un xornal aproveitando que vai haber fútbol e cosas destas, e queren aproveitar simplemente iso. E unha das cousas que fixeron nesa página web é que crearon perfis para crear artigos de inteligencia artificial. Eses perfis simulaban ser xente.
cunha foto inventada, cun nome inventado, cun email inventado, e despois intentabas buscar por aí e non os atopabas en ningures. Iso xa é mentir. O sea, que non falsificar persoas xa é unha cosa que chama máis atención. Non é dicir que é escrito por IA, non, é que é unha persoa falsa que está creando contidos que os posa como verdadeiros, aínda que hai casos nos que claramente xa son falsos, como que fixeron os de Supervivientes con os especiais de vídeo cun avatar virtual que, a ver, o comento como curiosidade, porque realmente iso vedes unha película de terror. Ti mirabas para esa señorita Alba Renai e o de mirarlle para a boca e ver que cambiaba o número de dentes según a palabra que dixera, parecía como que estabas vendo a película de Venom, o sea, que é unha cousa bastante arrepiante. Pero iso que nos abre a porta é que non só se pode xerar voz, texto, senón que co vídeo temos aí unha porta que vai ser moi interesante para os medios, porque algo que podremos facer medios automáticos que sexan audiovisuais, podemos ter un telexornal 24 horas, cousa que a Televisión de Galicia non foi quen de facer en todos estes anos. Ia che dicir, Marcus, perdón, que está sendo moi interesante, pero acaba aquí, vale, porque ia dicir que tamén me gustaría. A primeira pregunta era como utilizades aí no voso día a día. Xa respondiches perfectamente de como utilizas para facer presentacións, para contrastar información, para trolear tamén un pouquiño a IA. Aí alucina, tamén ten esas alucinacións. Gustaríame saber como utilizades tamén vos a IA no voso día a día, no voso traballo, na vosa vida persoal, na vosa vida laboral. Alba, se queres comezar ti. Moi boas, gracias polo convite. Levamos utilizando realmente a IA máis tempo do que pensamos. Quero dicir, eu levo anos indo no coche topándome con un accidente de tráfico e dicindolle Siri, llama a Faro de Vigo, para decirlle ao meu compañeiro que acabo de toparme con ese accidente. Se cadra debemos diferenciar distintos niveis de IA, como nos explicaba Marcus, o que a día de hoxe podemos chegar a facer. E sí que empregamos, pero contrariamente ao que a maioría poida pensar, sí que hai unha parte de desfacernos de ladrillos, como comentaba, pero non é tanto, no noso caso, na produción de contidos, na elaboración de contidos, senón con outras aplicacións como a distribución e a difusión dese tipo de contidos e o coñecemento do usuario. E aí o deixo para seguir avanzando despois, e que agora conte Raúl. Moi ben. Sí, bueno, a verdade é que Marcus monopolizou bastante, pero bueno. A ver, eu quería empezar un pouco con unha reflexión, non? Como decía Alba, sí que levamos caía moito tempo, pero un pouco o elemento disruptivo foi cando chegou o ChatGPT, non? Que a xente volviuse un pouco loca, e nós tamén nas nosas redaccións está, isto vai cambiar o periodismo, ahora isto vai se facer solo, bueno, tuvemos aí reflexións. Entonces, bueno, a ver, como podemos utilizar a IA para que sexa realmente unha ferramenta e que nos axude? Ainda estamos buscando resposta, temos que recoñecer, pero o plantexamento que eu entendo que debemos facernos é a IA vai acabar co periodismo, non. O periodismo ten que ser o que é o periodismo de verdad, porque non é a IA a que nos amenace. Temos moitísimas amenazas, non só esa. Entonces, que é o que podemos facer? Facer periodismo de verdad, buscar as raíces do periodismo, a deontoloxía periodística, a veracidade, o compromiso, a fiabilidade, e a partir de aí utilizar a IA como unha ferramenta que nos poda axudar. Entonces, nestas cousas que decía antes, nestes plantexamentos que fixemos na redacción, bueno, en que nos pode axudar? Bueno, hai algunhas cousiñas, bueno, hai bastantes cousiñas. Bueno, pois, por exemplo, para buscar mellor posicionamentos SEO en internet, para generar newsletters, hasta para corrigir textos, para propoñer titulares, hai algúns que son realmente escandalosos, as propostas que fan, buscar enfoques, e tamén eu teño que recoñecer que particularmente a nós o que nos ten cambiado a vida é un pouco o exemplo que fixo o anterior ponente, transcribir en roda de prensa e sobre todo as entrevistas. O TurboScribe fai maravillas. Antes de ter que estar 2 horas para transcribir unha entrevista, como mellor facías 1 hora, que devolvía al loco, pois aí efectivamente está sendo de gran axuda. Creo que a IA utilizada como un instrumento para o desenrolo de periodismo si ten
sí pode ser moi interesante e sí pode ser unha gran axuda, pero insisto, non me quero enredar máis agora porque despois seguiremos a falar máis, imagino, porque, bueno, xa se me mobilizou un pouco antes, pero insisto, eu durante todo este tempo tuve moitas dúdas se vai ser bo, malo, sobre todo no momento, pero prefiro quedarme en que pode ser algo positivo. De momento é o que penso. Moi ben, Raúl. A túa opinión, Xavier, ante esta pregunta, como utilizas a inteligencia artificial no teu día a día, en que che axuda esa inteligencia artificial? Bo día. Escoítase? Sí, escoítase. Arrima un pouquiño máis? Sí, desde logo. Eu utilizo para todo. Vamos, o sea, eu, se tuvera que definirme ahora mismo, sería un flipado de la IA, pero vamos, con todas as letras. Cousiñas tan básicas como responder a un correo electrónico. Vamos, a min, eu que son un tío moi temperamental, típico correo de mira, profesores, que non pude entregar el trabajo a tiempo, pues mira, en vez de mandalo a furcir espárragos, pues pido ya aí a redactame un correo para decirle amablemente que non vou a coller o traballo entregado fora de plazo, vale? Entonces, utilizo para todo, porque además, unha cousa que sí quería comentar e xa seguimos falando é que eu sí creo que estas ferramentas son disruptivas, que cambian todo por completo, porque por primeira vez temos unha tecnoloxía que nos entende. Acabamos de solucionar un dos grandes problemas da informática dos últimos 20 anos, que é o procesamento da linguaxe natural. Temos ferramentas que nos entenden cando falamos. Levamos con Siri 15 anos e con Alexa, e non sei vos, pero danos a hora, pon unha conta atrás, e a música pon a mal. E estas ferramentas enténdennos cando falamos, e teñen contexto e memoria, e acórdanse das cousas que lle dixemos. A mí isto me parece fascinante. Entón, sí creo que vai a mudar todo. Ahora, como vai a mudalo? Bueno, pues tamén será un pouco co uso que nos fagamos delas, non? Igual que o primeiro Australopithecus que fixo o primeiro coitelo de obsidiana non o fixo para asasinar a outro veciño, pero acabou utilizando para aí, pois aí pasará un pouco o mesmo. O uso que fagamos nos delas será o que vai a definir esta tecnoloxía. Moi interesante esa reflexión. O igual que un coitelo pode ser unha ferramenta moi útil e moi boa ou con un obxectivo sano, entre comillas, pero tamén pode ter un obxectivo insano, non? Depende como usemos ese coitelo. Sí, perdón, pero se comenta, que fala de exemplos concretos que podemos utilizala, bueno, para o que utilizamos, non? Por exemplo, podemos para contextualizar, para buscar, falaba antes Marcus que feiche uns resúmenes maravillosos, sí, pero feiche uns resúmenes maravillosos, vas a buscar unha fonte, un estudio en concreto, que me dedico a temas de ciencia, dache unhas ideas simplistas. Ti tampouco queres eso, non? Unha cosa tan... Queres profundizar un poquinho máis. Pero, bueno, sí sirve. Sí sirve, pois eso, para contextualizar, para buscar, pero eu, de momento, teño que recoñecer que si quero buscar algo máis fiable, busco en Google. Sí, porque ao mellor lévame a fonte da Universidade X ou do Instituto X, onde podo buscar. Por exemplo, este fin de semana, bueno, tocome traballar, só un exemplo, destos teño todos os días, non? Entón, chegou unha información dunha xencia que era Italia o primeiro país do mundo que vai recoñecer de forma legal a obesidade, non? Entón, tamén eso non me sonaba. Digo, non é a primeira, creo que hai máis. España non, desde logo, non? Entón, bueno, por curiosidade, voulle preguntar a Gemini e a ChatGPT. Entón, falábame se Estados Unidos, non sei que... Bueno, a ver, non, decíalle, non. Legalmente, non que a OMS todo recomenden que sexa, sino legalmente que países. Non había forma. Efectivamente, claro, eu sabía despois mirando por outros límites que estaba Portugal, estaba Francia, bueno, había algún máis, pero eles poñían a lista de países e despois se preguntan, oi, pero Portugal se aprobou. Si Portugal tamén, que quero decir que isto igual vos lo explicou tamén, estuvo antes de Verónica Bolón ao principio das xornadas. Eu recordo unha cosa que me dixera fai tempo, unha entrevista que lle fixera, decíame que fai trampas. Cuidado que ChatGPT fai trampas cando non sabe as cousas. Entón tamén hai que ter cuidado con eso. Entón tamén está, pois, ter que recurrir a outras fontes. Fano moi ben, pero todavía non son totalmente fiables. Eu quería engadir outra cousiña, porque sí que non se entende cando fala, estamos a falar de IA, de tecnoloxía, eu voume por simplista e antiga.
A día de hoxe non coñezo unha IA que vaya, vexa e conte. Eu que me dedico bastante ao xornalismo social, a parte de toda a parte digital, vou por tamén un exemplo, pudenlle pedir moitos datos sobre despoboamento, crisis demográfica, evolución da poboación, pero ir topar a agricultora máis nova da denominación de orixen máis antiga de Galicia en viticultura, tuven que ir velo buscalo. Entón, creo que eso nos dá un balón de oxígeno. Perdón, mira, vamos a retroalimentarnos porque tiña aí unhas preguntiñas para vos, despois pregunto. Efectivamente, que é o periodismo? O periodismo son datos, non? O periodismo é a persona que está aí detrás a quen lle vas a preguntar. O periodismo é a túa fonte, a que che conta as cousas que non lle conta nadie. O periodismo é quen ten unha desgracia e vas falar con ela para que che conte, para que lle conte o mundo, que se quedou sin casa, que veu aí un temporal, tiroulle o tellado, que ten unha enfermedade e non ten recursos. O periodismo é humanidade tamén. E as máquinas non teñen tanta humanidade por moito que nos queran contar. E hai que transmitir todo eso. Perdón, que xa me estou emocionando, pero despois hai outra cousa. Neste personalismo tamén hai que ser, está a creatividade do propio periodismo, o punto de vista do propio periodista, que non é algo uniforme. Entonces, cada periodista, como cada persona, ten o seu estilo. Eso tamén ten que ser algo, é a diferencia. A diferencia que tamén ten que buscar o periodismo para ser un periodismo pois cunha certa credibilidade e creatividade. Porque aí así que nos permite analizar tamén datos, o que falaba antes do coñecemento do usuario. E esa IA dinos que o que lle interesa a xente non é un batiburrillo de datos que nos desglose a IA, interésalle coñecer os rostros das historias que hai detrás. Entonces, é unha ferramenta, así como no seu día me imagino, que eu sempre traballei con Google, eu nacín con Google, me imagino que sería disruptivo Google. Eu traballaba sin WhatsApp, e agora pareceríame impensable traballar sen poder enviar unha foto en tempo real para que suban a web. Considero unha ferramenta. Vamos a deixar a Lucía que nos pregunte algo. Pero gústame que tomedes esta acción, que vos emocionedes, que digades, vou explicar un pouquiño como é a miña visión, despois volveremos con Bosco. Agora vou para este lado, non? Eu quería preguntarvos, Xavier, Marcus, os algoritmos permiten personalizar noticias, parece que nos coñecen ou parece que nos coñecen, vou a poñelo entre aspas, mellor que nos mesmos. Credes que corremos o risco de cometer sesgos e reforzar estereotipos co uso da IA? Como vedes? Xavier, Marcus... Empezou? Vale. Entonces, aquí vamos a polemizar un pouco. Vamos a polemizar, sí. En primeiro lugar, eu quero poñer encima da mesa unha cousa, e que os sesgos non sempre son negativos, vale? Os sesgos tamén, ao largo da nosa historia, nos axudan, e nunha situación na que percibimos que podemos ter peligro, os sesgos están aí e tamén nos axudan, vale? Quero dicir, cando falamos de sesgos tamén hai que ter en conta que tipo de sesgos e a que tipo de sesgos nos referimos. Dito isto, estas ferramentas perpetúan os sesgos existentes na sociedade. Vale, calquera modelo de creación de texto sintético está entrenado, simplificando isto moito, pero está entrenado en dúas fases. Unha primeira fase de preadestramento, onde ensinamos esa máquina a falar, vale, con millóns e millóns de textos, como dixo Marcos, roubados e apaleados de internet, con copyright, sin copyright. Aí aprenden a falar, aí xa van introducindo sesgos, pero despois hai un proceso moi importante que é o que se coñece como fine-tuning, onde está o axuste humano da propia máquina, e aí é onde se introducen máis sesgos. É certo que os sesgos son máis fáciles de ver cando falamos de imaxes sintéticas, non? Sobre todo isto que se puxo tan de modo ao principio de dibúxame unha persoa chorando, e para sorpresa de ninguén era unha muller, dibúxame unha persoa de éxito, para sorpresa de ninguén, era un home, pero non calquera, varón, blanco, caucásico, 40 anos, barba, delgado, vale? Se non fora por eso, casi podía ser o estereotipo, non? Entonces, o que quero decir é que aí é moi fácil ver os sesgos. Estas ferramentas van a perpetualos? Desde logo, eu teño clarísimo. De feito, cada vez que nos detectamos un sesgo, temos que intentar parchealo, pero a medida que se van parcheando os sesgos, van xurdindo outros. Quero dicir, se lle pedides agora a unha IA de xeración de imaxes, dibúxame unha persoa chorando, xa non vos vai dibuxar unha muller. Probablemente dibuxará nenos. Pero
hai sesgos velados evidentes, porque aparecerá un neno chorando e alguén cuidando un neno. Quen cuida ese neno? Normalmente, faced a proba, vai a ser o rol de muller cuidadora, non falla. Fixeno onte, se lle preguntas unha persoa que exerza a enfermería, sempre aparecen mulleres. Que Unha curioso. persoa que é CEO dunha empresa importante, sempre aparecen homes. Alguén que se dedique á educación infantil, sempre aparecen mulleres. E aí é onde entramos nos Efectivamente, pero a isto me refiro, co de coñecer os sesgos, e aí sí que hai sesgos evidentes negativos, vale, aquí sí que vou decir, son sesgos negativos. Cando en LinkedIn non recomenda certos postos de traballo ás mulleres, por qué? Porque hai un sesgo de que a máquina está adestrada con datos de maneira automatizada, a ferramenta colle a data son os milleiros de postos de traballo de CEOs que están exercidos por home, ergo a conclusión é as mulleres non poden ser CEOs. Vale? Pero podemos facer o mismo exemplo e leválo para a televisión. Aquí se ven un alien, chega ao planeta Terra ou intercepta a sinal televisiva, dirá, vale, na tele, quen presenta as noticias? Vale, varóns, mulleres, varóns hainos de todas as idades, pero que pasa, as mulleres morren aos 40 anos? Porque non hai mulleres maiores presentando informativos. Non? Aí tamén hai sesgos, non? E isto ya non é IA, quero dicir. E iso non é IA, claro que sí. Pero sí, respondendo a pregunta, xa deixa Marcos, sí, estas ferramentas perpetúan e magnifican os sesgos. E xa veredes cando se empecen a alimentar os modelos, como está pasando xa, con datos sintéticos, que entonces ya va a ser realimentarse cos mismos sesgos que xa temos constantemente. Xa perpetúan os sesgos, pero tamén dependerá como todo, con que o alimentes. Se alimentas con outros datos, dache outro retrato totalmente distinto. Entonces, estos son, digamos, os clichés que temos agora, quen sabe os que teremos no futuro. Entonces, igual, eu entendo que ti por onde vas é que sempre habrá un sesgo. Bueno, é que a sociedade somos así, non sei. Eu, se acaso, o que apuntaría é que onde temos o problema de sesgos, máis que ser na propia xeración do contido, que sí que hai, está clarísimo, é nos sistemas de recomendación de contido, que agora mesmo teñen unha influencia moitísimo maior que toda a creación de contidos. O que importa é o que se consume, non o que se crea. No audiovisual é clarísimo. Unha película de merda que non veu ninguén hai 10 anos, a poñen de portada en Netflix e ponse de número 3. Quen veu a película de Morbius no cine? Se foi a película cos peores puntuacións do mundo, pois estaba no top de Netflix. Cando esa película non había ninguén cando poñían outras plataformas. Os sistemas de recomendación levan a xente a consumir esos contidos que se recomendan. E aí sí que hai uns nesgos clarísimos. O sistema tende a recomendar por unha banda cousas que lle interesan económicamente a alguén e por outra cousas que saben que producen o que chaman engagement, o sea, simplemente que saben que ten unha retención e que a xente vai seguir consumindo, que é o que funciona, por exemplo, en TikTok. TikTok non ten ningún algoritmo máxico. Simplemente se ve que ti non te despegas, sigue che dando a mesma droga. E de cando en vez procura cambiar de xénero un pouquiño para que non te aburres. O sea, que realmente iso non é nada, non inventaron nada raro, o que pasa que ten moitos máis datos os que pode ter unha televisión local, pero porque ten o procesamento de milleiros e milleiros de datos, claro, moitísimos datos. Que aí pois está marcando a diferencia e que nos aproxima a un coñecemento moito máis especializado do consumidor e podemos segmentalo moito máis ao detalle. E falando, voltando outra vez os medios, non? Os medios en papel, os medios tradicionais, vámoslo deixar en tradicionais tamén entre aspas, falabades de que o lector lle interesa coñecer historias humanas e tamén falamos da confianza, que a confianza para a audiencia é clave. Como credes que afecta o uso da inteligencia artificial nesa xeración de confianza no lector? Afecta positivamente, negativamente? Comentádenos, Raúl, Alba. Ben, eu creo que aquí a análise ten que ser máis profunda. Desgraciadamente, spoiler, os xornalistas cada día gozamos de menos credibilidade. É triste, pero é así, non é un problema da IA en exclusiva. Entón, bueno, sí que a IA pode ser un factor máis engadido a esta perda de credibilidade.
Que pasa? Que os xornalistas debese nos presupor unha deontoloxía no uso deste tipo de ferramentas. Cando a profesión, cando a transmisión de contidos vai máis alá dos profesionais e aínda así o aceptamos, pois canto máis, sin que teñan esa credibilidade, canto máis con unha ferramenta digital. Entón, eu creo que ven de base de que temos un problema de credibilidade cos xornalistas e que dependemos da nosa deontoloxía. Se eu xenero para ilustrar unha información, unha imaxe con IA, eu sí que considero que debe ir identificada como unha imaxe creada por IA para ir fomentando esa deontoloxía. Bueno, isto xa está regulado na normativa europea, que ainda vai entrar en vigor, bueno, pouco a pouco, non? Pero todo eso está regulado, todo a utilización de inteligencia artificial ou imaxe, voz, o que sexa, ten que estar identificado como que está feito por unha inteligencia artificial. Falaba de credibilidade do periodismo, creo que o problema é un pouco máis profundo. Vivimos na cultura do impacto. A xente non ten paciencia ou non ten ganas, non se para a reflexionar. Iso é algo que, obviamente, tamén nos afecta máis alá da inteligencia artificial, se ou non afecta nos os medios, que a xente quere mensaxes impactos. Mensaxes rápidos, simples, como non se quera parar a pensar. Eu non sei se iso é unha situación de horas, se vai durar moito máis, porque todo isto conduce á sociedade que estamos a vivir, que, eso xa merecería un debate aparte, non? Pero, entonces, nestas circunstancias, pese a todo, eu creo que debemos negar a resistirnos. Temos que resistirnos, non podemos aceptar eso. Entonces, eu creo, insisto no que dixen ao principio, que o periodismo combativo, o periodismo confiable, sigue a ser máis necesario que nunca. Entonces, xa sei que igual non temos demasiada credibilidade por isto, igual non por culpa nosa, ainda que todos temos fallos, obviamente, sino polo sistema en que estamos metidos. Pero, entonces, cal é a solución? Non é unha solución. Se tuvera alguén, xa sería rico neste momento. Pero o que creo que o único que pode facer é esperar a que cambie a situación, persistir, pero ao mesmo tempo intentar que o que fagamos, seguir as bases, o que me referi ao principio de todo, as fontes, a fiabilidade, a credibilidade, a verificación, todas esas que son as pezas básicas, encima o combate tamén, por que non? O combate. Nalgún momento, igual cambia a sociedade, entonces, nunha sociedade que igual tendo un certo desemparo, pois igual pode encontrar refugio. Vaya, pois igual aquí, neste medio que me ofrece un certo contexto, unha certa profundidade, unha certa credibilidade, pois igual podome apoiar isto frente ao cansancio do, como digo eu, do fast food periodístico, que é o periodismo de impacto, non? Entonces, eu prefiero quedarme con que todavía hai esperanza. Insisto, a inteligencia artificial, pois, por que non? Pode ser unha axuda para facelo mellor. É que creo que sí que é fundamental esa complicidade do usuario, do lector, porque comentábamos antes que sí que interesan as historias humanas, pero sería demoledor se compartísemos aquí os comportamientos de uso dos usuarios, de consumo, cales son as noticias, os contidos que máis len, o tempo que pasan en cada un deses contidos. Entonces, sí que necesitamos esa complicidade de que se poña, tamén o usuario tamén poña en valor o traballo do verdadeiro xornalismo. Antes, na conferencia anterior, había alguén que preguntaba, que decía, que hai textos que se ven claramente generados por el restaurante a 5 kilómetros de Santiago de Compostela, que te sorprenderá. O que verdadeiramente sorprendería sería saber que hai persoas especializadas en escribir contidos para Google e que moitos deses contidos non son xerados por IA, senón que son xerados por persoas especializadas nese tipo de contido por a gran cantidad de consumo que ten ese contido. Non temos que olvidar que os medios de comunicación, labor social, todo isto, pero son empresas.
Efectivamente, son empresas que teñen uns obxectivos e o clickbait non é solamente Pero unha cousa, con IA. perdón, unha cousa non é excluinte que a outra, porque efectivamente, como decía, bueno, igual se miramos, prefiro non dicilo, o que lea a xente, en fin, podíamos quedarnos un pouco sorprendidos, non? Pero hai que dar de todo. Obviamente hai que dar de todo, tamén hai que dar entretenimento, pero tamén hai que dar a profundidade. Efectivamente. Queríache preguntar, Xavier, estábamos falando da profesión do xornalista, ti és docente, e aquí temos a moitos estudantes que están terminando ou están iniciando a súa carreira. Como podemos formar os xornalistas para que traballen con IA dunha forma axeitada, con ética e con responsabilidade? Bueno, isto é a clave para o futuro, que sodes vos os que estades aquí. Eu creo que é moi importante, introducir nos plans de estudos, asignaturas e, ademais, a cuestión da inteligencia artificial de maneira transversal en todas as asignaturas, porque é algo que, crédeme, que para min como docente é algo que nos meteu unha hostia de cojones, así de simple vos lo digo, porque é algo de verdad que o cambia todo. O meu consello, se eu estuvera na vosa posición como estudante dos últimos anos de xornalismo, sería rematar a carreira con mellor nota posible, obviamente, con mellor TFG posible, e facer un mestrado en ciencia de datos. O sea, tratade de entender como funcionan estas ferramentas, porque estas ferramentas, se queredes que vos sean de axuda, tedes que entender como funcionan. E hai grandes exemplos de grandes xornalistas por aí adiante que fixeron especialización, pois estou pensando, por exemplo, en Kiko Llaneras do País, que para min é un dos grandes referentes de periodismo de datos. E isto non quere decir que teñades que ser programadores e programadoras. Crédeme que agora mesmo esta tecnoloxía está o suficientemente aberta ao público, como para que calquera persoa que non vende un perfil técnico se sea capaz de formarse neste ámbito. Así que, se tedes un pouquiño de interés nesta tecnoloxía, de verdad, tratade de buscar formación por a vosa conta ou rematardes a carreira para seguir avanzando por aí, porque por aí seguramente non vos vai a faltar o traballo, crédeme. E agora queríache preguntar, Marcus, porque ti estás traballando nun medio digital, e aí imagino que se emprega, ti acabala de empregar, non? Para forrar tempo a hora de facer unha presentación, para forrar tempo a hora de crear unha imaxe. Como ves a profesión do redactor en medios digitais no futuro, ou neste presente xa? Realmente mudou moito, principalmente porque agora o que nos facilita moito é o procesamento de moita información. Pasa moito que no caso da tecnoloxía é que temos sempre que andar con temas que son moi de actualidade e se tende a producir moito de súpeto, é moito contido explosivo. Claro, ti non és capaz de ler todas as análisis do novo produto, porque, bueno, digamos que as empresas tecnológicas tenden a traballar con embargos, o sea que cando poñen un día e unha hora, a partir da cal se pode falar do produto que veñen a poñer novo. Pero hai xente que leva 2 ou 3 semanas ou 2 meses probando e usando ese produto. Entón, esa xente, de súpeto, escupe reviews de 20 páxinas cada unha, vídeos dunha hora, total, e claro, ti ese mesmo día tens que facer unha peza. Non podes consumir todo iso. E a IA axuda moito a peneirar e principalmente axuda tamén a contrastar, porque hai información falsa en todos. O sea, as especificacións están mal case sempre hai algún fallo en algún lado e ao final tes que andar mirando o que publican os outros para complementar e intentar ir á fonte. Que pasa coa fonte? Está en inglés, está en xaponés, está na lingua que lle cadre, escrito como lle cadre. Entón, aí a IA, para poder traducir, é unha auténtica maravilla. No inglés axuda moitas veces o aquelo de atopar diversidade lingüística, para non estar repetindo sempre as mesmas palabras, que eso sempre axuda, e no xaponés para entender algo. É que os dibuxiños non os entendo. De feito, agora coa IA, o do xaponés, o chinés e todo iso, máis ou menos se pode traducir. O traductor de Google co xaponés non ten ni idea. O sea, non hai quen entenda unha páxina dun xornal xaponés. Está metendo todo o rato expresións que non teñen sentido, non se poden ler en español, nin en galego, nin unha frase desas. E con IA enténdese, que é unha evolución que hai aí bastante importante. Ten moitos usos a inteligencia artificial, e falando de redaccións,
boa parte do Faro de Vigo, da Voz de Galicia. Como está a afectar a inteligencia artificial na redacción? Hai algún tipo de normativa, de guía de uso que vos proporcionara o voso xornal para utilizar dunha forma ética responsable a inteligencia artificial? Ben, como comentaba antes, no noso caso non se emprega como unha ferramenta para a xeración de contidos. É unha, non sei se chamarlle fonte, se vamos chamar a Google fonte, aquelo tamén do paradigma das tres fontes, que se documentais, que si, bueno, dentro de todo isto é unha fonte para interpretar datos, para desglosar datos. Supuxo un cambio, como comentaba antes, no coñecemento do usuario. Falaba Raúl do posicionamento SEO, de todas estas cuestións. Vivimos nun momento no que é abrumadora a cantidade de contido a que temos acceso, incluso abrumadora a cantidade de contido de calidade a que temos acceso. E meterse aí é complicado. Saber os patróns de consumo, horarios, intereses, idade, ámbito xeográfico, recurrencia de visitas nosa páxina web, o tempo que pasa, o número de páxinas que consume, todo iso no noso caso é realmente onde máis se está notando, máis que nesta parte que falábamos da xeración de contidos. E volvo a aquelo de nos seguimos facendo o xornalismo de ir, ver e contar. Agora Xosé López xa non podrá decir aquilo de chegar coas más manchadas de tinta antes das 9 da mañá de ter leído xornais, pero eu non quero que aí me faga un resumo dunha reportaxe de Raúl. Eu quero ler a Raúl como Raúl me conta iso. Non quero un resumen. Entón, na xeración de contido como tal, non é un uso moi extendido, é para digerir esos datos e como unha ferramenta máis para obter información, como decía antes, prefiero consultar a Google, pois nesa liña. Despois sí que é certo, pequenas experimentacións, comentaba antes Marcos o tema da predicción do tempo, porque é algo que debemos explorar, sen embargo, seguimos tendo compañeros e selles chamando algo tan rudimentario como chamar a Meteo Galicia, verdade, para decir que vai a pasar mañá, que vai a hacer Nuria, la borrasca Nuria, como nos vai a afectar. Algo tan rudimentario síguese facendo. Perdón, xa que falas de Meteo Galicia, algo tan rudimentario necesario, porque a min, mira, de vez en cando tamén falo, bueno, poucas veces porque temos un compañero que o fai, pero de vez en cando tocame a min. E dime, pero por que vas a chamar a Meteo Galicia? O mellor sempre me dá algunha pista, algunha idea. Efectivamente, se falas ca xente sempre che dá un enfoque, unha cousa distinta que o mellor non pensabas. Vale a pena falar ca xente. Comentaba antes Marcus o da productividade. Isto levaríame 2 semanas, pero que a mellor temos que pôr na balanza a productividade, aos matices que pode localizar o xornalista, o que decías antes, que vai ser o que nos diferencie, e aí é onde nos entra a necesidade dun usuario crítico que valore todo iso e tamén nos mesmos ponderar, poño este exemplo porque estábamos con el, unha predicción meteorolóxica de 24 horas meréceme este desarrollo, este esforzo, e o mellor unha reportaxe sobre as últimas borrascas ao longo do ano para saber o impacto, facer un análise sobre como está representando o cambio climático, sí que o merece. Entón, está aí un pouco o equilibrio. Sí, efectivamente. Bueno, un pouco a pregunta que introducía era se temos algunha consigna, non, sobre o uso de ferramentas. Pois, como dicía ao principio, fixemos uns estudios ao principio no noso medio a ver por onde podíamos tirar, en que medida nos podía axudar, pero logo cada un fai o que pode, digamos, cada un fai o que pode e os utiliza como mellor considera. Bueno, si logo hai, xa máis metido na web, si hai, bueno, as cousas que dixen antes, das que falamos, posicionamento SEO, newsletters, unha serie de cousas, resumen de contidos, bueno, todo eso. Pero realmente a nivel de redactores, eso xa vai, uns utilizan máis, outros utilizan menos. E o que insistimos é, bueno, o que insisto, que acaba de dicir a compañeira, que non facemos informacións con inteligencia artificial. Todavía non.
O que sí se pode facer, bueno, que ainda estamos nese debate, non? Nese debate seguimos e seguiremos. Como aproveitar estas ferramentas? Esa é a clave. Entonces xa hai algunhas iniciativas. Nós, como medio todavía non, pero, por exemplo, é moi interesante o que se falou aquí pola mañán de que hai medios estadounidenses e aquí mesmo vai no facer o país que a ferramenta esta vera, pois un chatbot que preguntas e a toda a información que publicou o teu medio, sabes que é a túa fonte, o sea, a nivel histórico, pois falle preguntas a información. Entón, ese pode ser, mira, é un instrumento interesante, non? Como poden ser tamén instrumentos interesantes que se poden plantexar, pois como enriquecer as informacións pois con vídeos, con voz ou con outro tipo de contexto. Hai moito recorrido todavía. Se me decides a min por onde imos a ir, pois non o sei, non teño esa varita máxica, pero creo que nos podemos beneficiar. De feito, quedan 12 minutos para rematar a mesa redonda e eu que quería era, xa que somos xornalistas, quería preguntarvos por un titular hoxe, no 2025, un titular sobre a inteligencia artificial no xornalismo dentro de 10 anos, 2035. Vámonos poñer a pensar en que vai a acabar todo isto. Xavier, o teu espazo. Facer prediccións que nunca se van a cumprir, non? Esa é a miña especialidade. Vamos a anotalo aquí e dentro de 10 anos vamos... No, este é fácil. A de 2025 é moi fácil. Aí a xéntica é unha realidade. Ferramentas que sean capaces de semi-automatizadas facer certas accións, vale, como a búsqueda profunda, por exemplo, entre outras, ou que nos compre un billete de tren na web de Renfe, que ten mérito, vale? É algo que en 2025 é unha realidade. Para 2035 non vai haber titulares sobre IA, porque eu teño bastante claro que chegado ese momento estaremos nun inverno de inteligencia artificial outra vez. Ahora mesmo estamos nun momento de hype e de apoxeo, pero isto levamos así case 70 anos, quero dicir, con altos e baixos. E cando nos demos de conta das limitacións destas ferramentas e que por moito que queimemos billete non sexamos capaces de solucionar os problemas que temos de alucinacións e de autorregresión, vale? Pois chegará un momento no que deixemos de financiar estas cousas. E eu creo que en 10 anos non habrá titulares sobre IA porque non estaremos financiando como financiamos agora mesmo estes proxectos. Pero insisto, como predicción, desde logo non se vai cumplir. Moi interesante, Xavier. Marcos? Eu son un pouco máis pesimista. Mais? Sí, son máis pesimista iso. Eu penso que un dos problemas que imos ter, se sigue todo no mesmo camiño que vai agora, é que o que vai permitir a inteligencia artificial é a superpersonalización. Entón, o personalizar todo, tanto o consumo, ter todo tan á carta, o que vai provocar é que esteamos todos encerrados en burbullas cada vez máis pequenas. Burbullas informativas no que imos ter o que queremos ler, o que queremos oír, o que queremos escoitar. Eso xa pasa ahora, Sí, pero digo que vai ser máis, porque o sistema vai, non che vai amosar nada que se escape da nosa burbulla e, ademais, poderemos atopar incluso que as propias redaccións estean feitas a nosa medida. Iso é algo ao que probablemente tendan. As portadas dos xornais se amosarán, ou das redes sociais, só conforme aos nosos gustos. É cara onde se vai porque é a maneira que teñen de intentar exprimir os máis cartos. Canto máis tempo nos aguanten nos sitios, máis poden exprimirnos. E logo tamén quería apuntar unha cousa, que estás falando moito aí desto de que do uso da IA nos medios, e por aí hai estudios e tíos ves e pon como que non a usa ninguén, non hai ningún xornal usando a IA. Non, claro. E os rapaces no cole, ningún usa ChatGPT para facer os deberes, non. A polémica está servida. Os vosos titulares para 2025 e 2035, Alba, Raúl? Non usamos aí. Non, para o 2025 sería algo así como que a realidade da IA exixe unha reflexión con perspectiva deontolóxica, que creo que é un pouco agora mesmo é unha realidade e creo que é a reflexión que nos debemos plantexar, como decía Raúl, de como sacarlle proveito sen perder a esencia do xornalismo. Vou mandar un clickbait máximo para 2035, voume por en plan ChatGPT. Para 2035 10 anos máis de IA,
que nos cambiou e que pensábamos que nos iba a cambiar. Pois eu, como decía antes, a verdade é que non teño unha varita máxica, xa me gustaría, pero eu há 10 anos isto parece que vai cambiar todo rapidamente de un momento a outro, o sea, que dis, falas ca xente, incluso cos propios expertos, digo, isto en nada cambia rapidamente, pero despois pasa un tempo, resulta que non só cambia, sino que volvemos atrás. Entonces, eso tamén non é, por un lado, o que a tecnoloxía nos pode ofrecer, sino tamén o que a sociedade poida querer do que a tecnoloxía nos pode ofrecer. O sea, que igual pode chegar un momento en que a sociedade diga, ui, cuidado, vamos a usar un pouco as cousas, non? Vamos a ir máis ao contacto humano, vamos a ir máis, pois aquí sería os medios da toda a vida. Eu recordo, non é o exemplo, non? Vale, cando empezou aí ca música, as erupcións das plataformas e demais, pero despois veu un momento en que os discos puxeronse de moda, outra vez, os discos, os vinilos de toda a vida. E a cinta o VHS, pois eu non sei se vai pasar algo parecido, por exemplo, co papel, o tan denostado papel, que eu insisto en que para min sigue sendo unha maravilla ver un periódico con papel, como está estruturado, ordenado, bueno, eso non é ia que o mellore, pero bueno. Entonces, pois non o sei, hai moitas dúbidas. Eu quero pensar o que levo dicendo todo, bueno, durante casi toda a miña intervención, en que non vai a cambiar en 10 anos, igual, non digo dentro de máis pode que sí, pero dentro de 10 anos igual non vai a cambiar no esencial e si nos pode axudar moito. Si nos pode axudar moito a ser mellores, e iso é o que espero. Perfecto. Pois quedamos aí con esa nota positiva. Quedan 6 minutos. Eu quería deixar este tempo para a quenda de preguntas. Agora é un momento. Estou vendo aí unha man levantada, outra man aquí. Gracias, María José, por achegar o micro aquí abaixo. Hola. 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 Vamos a ver, o que me suscita todo o que temos falado, levades comentado, non son moita inquietude porque esa supoño que será xeral, máis ou menos, sino do punto de vista das redaccións, por exemplo, como combate as vosas redaccións, como combaten o lado oscuro da inteligencia artificial, por así decirlo, xa que falades máis ou menos irónicamente con retrancadora, está moi ben e tal, pero estades traballando en medios que teñen unha obriga ética, por así decirlo, de contrarrestar, de combater a inteligencia artificial no seu lado oscuro. Hai avances no tema... Cuidado. Hai avances no tema ético, é dicir, prosperan os comités de redaccións, nos vosos medios, por exemplo, os estatutos de redaccións, etc. Ou isto é algo tabú, estamos a falar de facer scroll, un scroll infinito, hasta que aquelo apareza en titulares curiosos e dabondo sorpresivos, que non tan sorpresivos como ese do restaurante o povo máis bello, e todas estas cousas. Avanza por aí, porque desto apenas se fala. Agradezo a intervención de Patricia Ventura por ter, digamos, introducido a cuestión, por suposto, que grado de participación dos redactores, porque polo que albisco, polo que deduzo, cada quen está indo ao seu, máis ou menos fai o que pode, que grado de participación teñen os redactores nestes problemas que pode xerar, que xera de feito. Despois, estamos utilizando a inteligencia artificial para máis productividade, é dicir, para o enchemento dos medios, para reencher unha información barata, así como se vai a rodas de prensas baratas, que non xeran ningún custo, non se fai investigación, pero si rodas de prensa, periodismo de titulares e tal, de roda de prensa, pero non investigación que é máis cara, obviamente. E, por último, todo isto eu creo que está moi ligado á velocidade, non? É dicir, quen imprime a velocidade é o que fai que precises desa inteligencia artificial, porque non das feito. Estamos na infosicación, etc. Entón, se non damos feito, a mellor era hora de propor e ir a un periodismo slow. E máis nada, creo que se non seguiríamos no debate moito máis tempo. Moitas grazas. Si, é que eu que plantexei antes, que o problema non é a inteligencia artificial xe ou non, o problema é no momento en que estamos do periodismo, no momento en que estamos da sociedade, no periodismo fast food. Entonces, a reflexión xa non só a temos que facer os periodistas, a reflexión tamén a temos que facer como sociedade. É certo o que te dis, que cada vez vamos máis apurados, cada vez exíxenos máis,
pero dentro de esa premura, dentro de esa rapidez, tamén temos que pararnos e facer esa reflexión. E tamén temos que arriscarnos, e tamén temos que decir, ainda que sexa un sobreesforzo que o facemos moitos por a nosa parte, para salirnos un pouco de carril, pero é verdade que exixe un sobreesforzo. Eso, temos que salirnos dese carril. O que decías antes, en que medida os medios nos obligan a facer eso? Non temos unhas consignas, non temos, nós polo menos non temos unhas consignas. Fixemos aí un debate como íbamos a aplicar a inteligencia artificial, que en cada un de por seccións facíamos propostas, pero non hai unha estrategia, é verdade, non hai unha estrategia como periódico, fixemos propostas, acordáronse unhas cousas e tiramos para adiante, pero sempre ca premisa de que a supervisión última, o contexto último e o esforzo último teno que facer o periodista. Bueno, basicamente eso. Eu só quería engadir, non é que deixemos de investigar. A velocidade e a produción o que nos obriga é a seguir investigando ao mesmo tempo que ofrecemos outro tipo de contidos. Non nos resignamos a deixar de investigar. O que pasa é que esa velocidade que deberíamos pensar, como decía Raúl, se a impomos os medios, os xornalistas, ou a impón o usuario, obriganos a, en paralelo á investigación, temos que producir outro tipo de contidos. E aí é onde nos favorece a IA, se cadra. Pero non é que deixemos de investigar. A parte está da pregunta de como contrarrestades o lado oscuro, precisamente con xornalistas éticos. Como decía, non está a situación tan avanzada, por lo menos na miña experiencia, como para ter aínda comités ou non se teñen outros, están sendo incipientes noutro tipo, como por exemplo a perspectiva de xénero, canto máis para falar de algo como a IA. Non hai un libro de estilo sobre o uso da IA, pero presupónsenos unha ética e unha deontoloxía. Por eso o xornalista, falábamos antes dos sesgos, aí entramos nós para decir, pois non quero que a ilustración dun CEO sea sempre un home. Moi ben, graciñas por la pregunta e por responder. Había outra pregunta aí? Bueno, pues yo quería, por cierto, que estos días leía que había un estudio científico que el periodista que el escribir una noticia, el no escribirla y recurrir a la inteligencia artificial, pues limitaba cognitivamente, pero bueno, un estudio. Luego quería preguntar con respecto, que va a ser curioso, a ver cómo la lucha contra la desinformación, porque hay mucha gente que dice que precisamente la desinformación es de los medios supuestamente oficiales, al margen de los datos objetivos como normas, leyes, pero por ejemplo, si hay un temporal y alguien sale diciendo que eso es por el cambio climático, pues ¿de dónde saca ese dato? O 1000 datos de ese tipo, porque claro, entonces a la inteligencia artificial habría que decirle lo que es real y lo que es socialmente aceptado. No, es que tú, si está viendo que las mujeres están más interesadas en un determinado tema, no, pero no se puede decir esto, hay que decir lo otro, porque ya pensar que es solamente por cuestión cultural, pues eso es una cuestión totalmente opinión que no la avala nadie, porque el cuidado es por naturaleza más propio de la mujer, pero como otras cosas, pero porque eso que sea cultural no lo avala nadie. Pero habrá que decirle a la máquina que, oye, esto se puede decir, porque esto es un peligro del ChatGPT para jóvenes, que efectivamente detrás de la máquina hay una mentalidad, que inducción a los jóvenes muy peligrosa, que ya se les quiera inducir a la ingeniería social. No, tú tienes que hacer esto y porque creo que con primeras preguntas el ChatGPT intenta no alarmar. Si, por ejemplo, si se le pregunta por religión o lo que sea, no alarmar. Luego ya en la segunda o tercera respuesta va la mentalidad de la ingeniería, o sea, de querer cambiarlo todo, adaptar la sociedad a un determinado... Vale, perdón, Gracias. puedes... Era una reflexión, no era una pregunta. Bueno, pues ¿cómo se va a hacer eso de la desinformación? ¿Cómo se le va a decir a la máquina lo que eso Vale, no es real? vale, si, pues, si lo Xavier... que dice un político, no, sí, pues no hay peligro. Con la Vale. recolección de todos los datos no hay peligro. Pues eso es real. Perfecto. Gracias. Responde Xavier Marcus.
Francamente, non teño a resposta como tal, pero sí me gustaría saber en que lugar nos queda a disonancia cognitiva e as mentiras que nos escollemos creer porque encaixan no noso marco conceptual de como entendemos a realidade, que é perfectamente lexítimo tamén por outra parte. Aí xa falamos dos modelos de linguaxe, dos ChatGPTs e todo iso, o sistema nun principio non comete nesgos, simplemente considera que é todo igual. E despois, a interfaz na que entramos nós, non entramos no GPT 4.5 a pelo, non, entramos nunha fiestra na que, antes de que nos empecemos a escribir, lle meteron unha parrafada enorme de condicións. E aí é onde lle din o de discrimina isto, discrimina outro, non fales de como se fan bombas, non fales de terrorismo, non fales de religión, e todo ese tipo de condicións. Cando nos construímos en base a iso, nos temos o noso propio GPT, podemos meter as nosas propias condicións. E, por suposto, se tiveramos unha redacción con inteligencia artificial integrada para elaborar pezas, teríamos que adestrar para ver que pode facer, que o que non pode, e precisamente polo que dicimos que non hai objetividade e que a arma depende como a uses. Este é o responsable de ver como orientas todo iso, se queres evitar unhas cousas ou non. Non é o mesmo que a inteligencia artificial funcione, pois, por exemplo, creando titulares para poñer sobre impresos nun telexornal na tele, que para facer publicacións en redes sociais do que é diario. Son cousas distintas. Aí todo depende de como queiras facer e tratar as cousas. Pero a responsabilidade ao final é de quen publica, non de quen consulta na inteligencia artificial. Efectivamente. Pois, non sei se vos quedou algo no tinteiro que queirades comentar, pero pasámonos uns minutiños da 1:30 e toca pechar esta mesa redonda. Eu creo que se algo aprendemos hoxe é que a inteligencia artificial non é nin a heroína nin a vilana desta historia, ou quizáis é ambas cousas á vez, como unha boa personaxe de Black Mirror, que ten moitas dobleces cada unha das personaxes que aparecen neses capítulos, non? Preguntámonos se aí hai unha ferramenta que potencia o xornalismo ou unha xente que xera moito caos e o transforma por completo. Debatemos sobre a ética, a veracidade da información e, por suposto, o futuro do emprego na profesión. Sabemos que a IA pode redactar noticias, pero non pode facer as preguntas incómodas que faría un xornalista nunha rolda de prensa. Pode analizar tendencias grazas a ese análisis de grandes volumes de información, pero non ten conciencia de por que certas historias poden ou non poden contarse. A IA non ten retranca, non ten a retranca galega, e iso deixanos unha conclusión clave, dentro da miña opinión, é que a IA non nos vai substituir, polo menos non aquelas persoas, non aqueles xornalistas que a usen ao seu favor. Para os estudantes que estades hoxe aquí, o futuro do xornalismo non é elixir, como decía Xavier, entre ser xornalista ou ser programador, senón é aprender a convivir coa inteligencia artificial e aproveitar as súas vantaxes, como facía Marcus á hora de facer esa presentación inicial. E tamén Alba e Raúl reflexionaban sobre o criterio, a confianza como ingredientes básicos para contar historias con impacto. E para os profesionais que estades hoxe aquí, a reflexión é clara. A IA non é unha onda que poidamos deter, polo menos agora mesmo, senón que é unha ferramenta que debemos utilizar ao noso favor. Como dixo algunha vez, en algunha ocasión, Gabriel García Márquez, o xornalismo é o mellor oficio do mundo. Quizáis agora sexa unha das profesións máis desafiantes, pero mentras haxa xornalistas que estean dispostos a facer as preguntas adecuadas, o xornalismo eu penso que será insustituíble. Así que moitísimas grazas ao Colexio de Xornalistas por facer posible este debate, os nosos 4 relatores por darnos a súa opinión e compartir a súa experiencia coa inteligencia artificial no seu día a día, e a vos por estar hoxe aquí. Vémonos na seguinte conversa. Grazas.